Boa noite e benvidos a Sin Cita Previa. Se saben que este é un programa que nace da colaboración do Colexio Oficial de Médicos de Ourense e de Telemiño. Hoxe vamos a falar de enfermedades, hoxe vamos a falar da formación dos médicos que nos atenden. Vamos a ver por que se deciden a ser médicos, como é esa formación, como paso a paso van adquirindo os conhecementos. Para iso vamos a falar con un médico xoven, un médico que fai un ano que acabou a súa especialidade. Vamos a falar con un especialista en medicina interna, un médico xoven, co doutor Pablo López. Boas noites, Pablo. Boas noites. Por que te quixeches facer médico? Pois a verdade que foi un pouco así, non de casualidade, pero non foi algo que levara pensando desde neno. Como todos os nenos, foi cambiando un pouco a profesión que querías facer, e xa cando estábamos no bacharelato, pois había que escoller en algunhas cousas, fun pensando máis nas ciencias que nas letras, xa un momento non que había que plantexar algunha especialidade, algunha carreira. E a verdade é que a miña dúbida ata o final foi entre medicina e física. Bueno, por unhas cousas e por outras, ao final decidín optar por medicina, e foi como acabei empezando nesa carreira. Como xente xoven que tuveches que pasar xa con unha criba importante, é dicir, hoxe para ser médico tes que ser de deces, prácticamente. É correcto que o único criterio ou fundamental en estes momentos para poder ser médico sea o ter a máxima nota do bacharelato? Non debería ser, porque hai moita xente con moitísima vocación e con moitísima capacidade para ser médico que ao mellor non ten a nota por moitas circunstancias, tanto formativas como circunstancias da vida. E ao mellor hai moita xente que queda no camiño tendo menos nota que sí que debería ser médico, pero bueno, hai que facer de alguna maneira. Por agora esa é ou a mellor maneira ou a menos mala das maneiras para escoller. Eu teño unha idea con respecto a isto, que é dicir que moitas veces, claro, se exiximos a unha persona que sea o número 1 do seu instituto para poder, prácticamente iso que cuadra por os números, para poder ser médico, ao mellor entrades con esta idea de yo voy a ser aquí el Dr. House, que é o que conoce máis xente, ou o Dr. Gannon dos anos 70, pero claro, despois, como digo eu, non todos os médicos poden sacar útero por orella, senón que hai que tratar pois con xente que se fai as necesidades encima, que se demencia, que ten unha serie de enfermedades que non podemos resolver. Como se conxuga eso desde a túa práctica xa de un médico que ha pasado por parte de toda esa experiencia, con decir, se non teño unha verdadeira vocación, se só foron os números da nota, como hai frustración? Crees que hai frustración en médicos xóvenes por isto? Pode habela, sobre todo máis en algunhas especialidades que noutras. Un sempre ten a idea da medicina que viu, a veces o mellor, pois, se non había na casa, o que viu nas series, ou que viu nas películas. Eso tamén a veces a xente, os pacientes ou os familiares, cando nos preguntan as cousas, pregúntanos como eles viron nas series e nas películas que son as cousas en medicina. En algunhas especialidades sí que poden ter, o mellor na miña, sí que poden ter, poñendo un exemplo, pode ser unha frustración o encontrarse coa teoría ou co que a idea, a visión idealizada da especialidade, coa visión real. E eso, bueno, vai, digamos, conxugando ou chocando unha cousa con outra e vai pouco a pouco amoldándose co paso do tempo, co paso dos meses. Pablo, tú fas a carreira de medicina, fas o examen de MIR, escolles medicina interna. Por que escolles medicina interna? Pois porque a descubrín nas prácticas de cando era estudiante. Eu cando empecé a carreira non sabía o que era medicina interna. Nunhas prácticas de verán, que eu son de Coruña, facías no hospital de Coruña, e mandaronme ali. Eu escollía, había que escoller nese momento unha atención primaria ou hospital. Mandaronme ao hospital e mandaronme a medicina interna, sen saber o que era. Logo ali descubrín que era un pouco de todo, e ali recordo un momento cun médico que xa adxunto de varios anos, que eu estaba no despacho con outros estudiantes e outra doutora, e chegou el dicindo que acababa de darse conta do que tiña unha paciente. Non sei se foi a maneira de contalo ou a maneira de velo eu, pero dime conta que era eso o que quería facer. Quedei con esa idea ata que escollín a plaza. A facultade prepara para ser médico,
de que tipo de médico prepara a facultade? Para ser médico, sí, pero que tipo de médico? Un médico superespecialista, un médico de familia, ou simplemente un paso teórico a facultade? Como está a facultade nestes momentos? A facultade agora, desde que estuve en eu, xa cambiou, porque coincidiu... Xa cambiou tamén? Volveu a cambiar, sí, volveu a cambiar. Coincidiu o cambio do plan de estudios, que eu era ainda de licenciatura, agora xa non acaban licenciados, acaban graduados polo plan Boloña. O que sí que se foi facendo co paso dos anos foi co cambio dos plans de estudios a facela cada vez máis práctica, máis en contacto co hospital, co paciente e co hospital. A miña era bastante teórica, había prácticas, pero agora hai moitísimas máis prácticas e pasas máis tempo no hospital. De feito, agora o último ano é todo o tempo no hospital. Entón, eu creo que agora cada vez preparan ou intentan preparar un pouco máis para a realidade. Escolles medicina interna e empezas a traballar. Que pasa por a cabeza dun médico xove cando chega a un hospital mediano ou grande como o noso e ten o choque de todos os días? Hai medo de equivocarse, se agobia que pasa? O primeiro é pensar que non se sabe nada, que todo o que ensinaron na carreira que non vale. En realidad non é eso, simplemente que vas a ter que aplicalo de outra forma. Xa non é un examen de escribir, xa non é un exame tipo test, xa os pacientes non teñen unha cousa sola. Non se lle dá os síntomas claros sempre. Non se lle dá os síntomas claros, non nos explican claramente tampouco a veces os pacientes. Entón, ese choque é moi grande. Logo, hai que ir pouco a pouco adaptándose a eso, a que o van a contar de outra forma, aínda que ti despois daste conta que sí que te ensinaron ben. Logo tens que acostumbrarte ao hospital, que cada hospital é un mundo. Cando salimos a rotar a outros lados, dámonos conta deso. Hai que adaptarse á vida do hospital, que cada hospital é como un mundo. Logo, o medio a equivocarse sempre está aí. E hai que acostumbrarse a vivir con certo grado de incertidumbre con eso, pero pouco a pouco vas acostumbrando. Como se acepta a morte por parte dun médico xove? O principio complicado. Eu acordome perfectamente da primeira vez que falleceu un paciente que levaba eu. É complicado. Logo, non sei se para ben ou para mal, valo levando de outra forma. Non quero dicir acostumbrando, porque non é a palabra, pero sí que o vas levando de outra forma. Asimilando. Asimilando, sí, a palabra é asimilando. A especialidade que tú escolleches, medicina interna, qual é o traballo habitual? Que enfermedades manexades, que tipo de pacientes manexades, que é o que facedes? Principalmente, sobre todo así en provincias como a nosa, vemos pacientes anciáns de moita idade que teñen, debido a iso, teñen varias enfermedades. Son pacientes que non son só pacientes con problemas de corazón ou problemas de pulmón, son xente hipertensa, diabética, con problemas de colesterol, que teñen de corazón, que teñen problemas de pulmón, teñen problema de riñón, teñen un pouco de todo. E cando se descompensa algunha desas cousas, descompensase todas. Pacientes que teñen, por moitos anos que teñen algún tipo de demencia, algún grado de demencia. Eso é a principal carga de traballo. Logo tamén temos os pacientes que o mellor están sen diagnóstico. Sabemos que teñen algo porque teñen unha serie de síntomas, ao mellor teñen unha anemia, non se sabe por qué, ou teñen algunha serie de conxunto de síntomas e hai que diagnosticalos. Principalmente esas son as nosas tarefas. A medicina de hoxe é máis tecnolóxica ou de alguna forma a interpretación dos signos dos síntomas sigue sendo importante? É importante, pero sí que para moitas cousas, e sobre todo se as temos a man, acostumbrámonos ou intentamos pedir certas probas, usando máis a tecnoloxía. A veces é en beneficio do paciente para evitarlle algún tipo de proba máis agresiva. Coa aparición dos tags, eso evítase que cunha proba de imaxe se evita facer unha cirurxía, por exemplo, pois eso vai ser en favor do paciente. Os signos e os síntomas clásicos siguen estando aí, pero o certo é que existindo a tecnoloxía, o mellor os utilizamos menos que se facía hai anos. Entras como médico xoven, faz un período de formación. Como dirías tú que ves ou que vías cando empezaches de R1 na formación de médico interno de medicina interna os compañeiros de 50, 60 anos? Ca perspectiva de haber pasado xa 5 anos, ser tú xa un deles, xoven pero un deles, hai moita diferencia daqueles médicos que cando tú empezaste estaban 50 anos con un médico que hoxe ten 30 anos?
Hai diferencias, creo que hai diferencias para ben. Para moitas cousas nos aínda, ou xa nos formamos na maneira de a isto hai que pedirlle certa proba. Eles o ven dunha maneira diferente. Eles se formaron na época na que non había as probas. Eso dalle unha certa axilidade ou habilidade ou unha capacidade de solucionar cousas sen necesitar aparatos que nos non a temos. Está moi ben ter os aparatos, pero deberíamos tamén saber traballar sen telos, precisamente como eles aprenderon. Agora terminaches o teu período de formación e eres un xoven médico adxunto. Como ves o mundo de aquí en adiante, desde o punto de vista de desenrolo da túa profesión? Pois intento velo máis ou menos como veía cando era residente, polo menos para certas cousas de intentar aprender todos os días, de intentar sacar o traballo para diante o mellor posible ou con máis ánimo posible. Por agora, a perspectiva pois está sendo boa. A medicina interna parte é unha especialidade que temos moito que facer, podemos facer moitas cousas no hospital, non o vexo todo negro para estes anos. Tú dirías que te escoitaron no teu período de formación, os médicos encargados de dar a tua formación te escoitaban? Sí, eu creo que sí. A verdade é que me sentín escoitado moitas veces nos sitios polos que fun, neste hospital e tamén polos hospitales nos que estuve rotando, sí que me sentín escoitado. A verdade que o que eu dicía, puidera ter razón ou non, o escoitaban e o respetaban. Vendo ahora, tú recibes tamén en estes momentos, como hospital docente universitario que somos, recibes estudiantes. Hai diferencia entre os estudiantes que recibes ahora e os estudiantes cando tú eras estudiante? Mais ou menos somos iguales. As preguntas que eu facía son as preguntas que me fan agora. Agora, cando os ves do outro lado, entendes o mellor a resposta que che daba o médico maior cando ti facías esa mesma pregunta. Hai cousas que cambiaron, pero no básico, na esencia, seguimos sendo os estudiantes, seguen sendo iguales que cando era eu estudiante. Aquí somos unha provincia envellecida, moi envellecida, enfermos pluripatolóxicos, polimedicados. O noso gerente dice que os gerentes dicen que é unha oportunidade para nós de desenrolar conocimientos e xestión que incluso pode ser aproveitado por o resto de Europa dentro de 15 ou 20 anos cando estén como nós, cunha población envellecida. Realmente hai esa perspectiva ou digamos que hai que sacar o traballo para diante? É dicir, traballamos cunha idea global de tratar de integrar todo eso nun tema asistencial ou o día a día nos come e nos impide facer ese plantexamento? O día a día dificulta moito, pero non o fai imposible. Pero o certo é que o día a día, a cantidade de traballo que hai, fai que sexa un pouco complicado dedicar un tempo suficiente para poder intentar innovar. Eso non quere dicir que se intenta, a veces sacase de tempo que non é o tempo das mañás, pero, bueno, que a idea, que certo é que a nosa población está tan máis envellecida que o demais, se os demais chegaran a como estamos nós, a idea é intentar innovar para cando chegue ese momento, pero se certo é que o día a día, pois, o traballo hai que sacarlo para diante. A mí sempre me chamou a atención unha cousa, sei que tú has estado fora, somos o único país de Europa e do mundo occidental en que os hospitales pechan a actividade laboral normal ás 3 da tarde. Por qué? Pois a verdade que eu, cando rotei fora daqui, rotei en Barcelona. Un hospital no que estaba era de 9 a 5. No Clínic de Barcelona, foi onde rotei. A verdade que me chamou a atención. Non sei se será por cuestión, a nosa cuestión cultural do noso país, pero o certo é que o noso horario é de 8 a 3, no horario oficial, efectivamente, no horario oficial é de 8 a 3, pero noutros sitios, pois eso, era un horario diferente, e tamén é certo que, aínda que sexa, en realidad é unha horiña máis, porque está a hora de comer polo medio, pero sí que cambia a maneira de traballar. Esa hora de máis, ata as 5 da tarde, sí que cambia a maneira de traballar. Cuántas horas ao día estudia un residente de medicina interna médico, aparte do traballo diario? Porque a xente pensa que o traballo do médico xoven, a formación, estar no hospital, un traballo práctico, pero detrás ten que haber un traballo teórico, non? Un estudio máis ou menos programado, organizado.
Pois eso tamén depende un pouco do tempo no que teñas unha vez que saias. Cando consigas sair do hospital, que moitas veces non é ás 3 da tarde, do tempo que teñas despois para estudiar na casa. O meu antigo xefe, sempre dicía que o ideal sería que estudiara unha persoa sobre 3 horas ao día. A veces se pode, a veces non, pero bueno, canto máis se poida, canto máis tempo vai ser mellor para a persona, para o médico e para os pacientes. Desde que empezaste a carreira hasta ahora ha aparecido por o medio o Dr. Google. Como influye o tema do acceso á información fácil por parte dos pacientes na práctica diaria de un médico xove, que tamén está acostumbrado a manexar a este tipo de tecnoloxías, non? Influe nas preguntas que nos poidan facer os pacientes e sobre todo os familiares dos pacientes. Os pacientes cada vez saben máis. Eso non ten que ser necesariamente malo. Son preguntas que é normal que nos fagan, que o mellor non estamos afeitos a que nos las fagan, pero é normal que fagan esas preguntas. Entón, un ten que estar preparado para todas as cousas que lle podan preguntar e saber que a xente tamén ten outras formas de información e que nós non somos a palabra escrita en pedra, o que diga o médico. A xente pode mirar outras cousas. E para nós o Google tamén nos serviu a veces para a internet para poder tamén estar máis cerca da información, tamén para poder aprender máis, non? É unha cousa que vai nos dous sentidos. Xa sabemos que os médicos traballamos por vocación, pero despois de todo o esforzo, 6 anos de carreira, 5 de especialidade, haber pasado un cribaxe para o MIR, etcétera, consideras que estás ben parado? Eu non me queixo, verdad, de todo o que levei feito e da miña situación actual. A verdad que non me podo queixar, nin do soldo que teño non me podo queixar. Volvendo a vista atrás, crees que mereceu a pena ou que esta carreira merece a pena facela? Hai momentos nos que un di que para pensar que para que me metín nesto, pero a gran maior parte do tempo, sí, penso que mereceu a pena. Sí. E a última pregunta, cando eres un médico tan xoven, a veces che preguntan onde está un médico maior que pode darlle máis confianza ao paciente ou non? A veces sí, pero a verdade é que o amable da xente de aquí é que poden pensar que é moi novo e a ver onde está o maior, ou poden pensar que novo é e xa está coa carreira feita, so que debe ser que é listo e que me vai atender ben. Son as dúas maneiras de entender. Para terminar, este é un hospital adecuado para desenrolar a profesión un médico xoven con ganas e con ideas de mellorar? Sí, eu creo que sí. O bo que ten este hospital é que, ben sexa polo tamaño ou por o que sexa, é un hospital, no bo sentido da palabra, é un hospital moi familiar. A maneira que ten un de poder ir polo hospital, de relacionarse coa xente, de falar con outros especialistas e de intentar sacar proveito da formación, fai un hospital moi bo para poder facer eso. Pois gracias, Pablo, por haber ido a contar a túa experiencia vital de haber chegado hasta ser un especialista xoven. A ustedes, espero que haya sido do seu interés, sepan un pouco a idea de transmitirlle pois o traballo que hai detrás, a vida e o traballo que hai detrás dun especialista xoven que mañá os pode estar atendendo nunha consulta. Isto é un traballo longo, son 6 anos de carreira, son 4 ou 5 anos de especialidade, como decía Pablo, 2 ou 3 horas de estudio todos os días, e convivir ca vivencia das enfermedades, da saúde e da morte. Pero sepan ustedes que a garantía está nesa formación, está en ese traballo para que a asistencia cada vez sea mellor. Espero que haya sido do seu interés e espero veros a próxima semana. Boas noites.